Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdavos, como sempre, Ramón González, está Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil gravando o programa para que poidades tamén ver la canle de YouTube do Pescados Rubén. Bueno, Pescados Rubén masculino afronta xa a conta atrás para o momento máis importante da tempada. O cadro laranxa prepara xa o partido do venres, que o vai enfrontar ao Betis na apertura, pois, da primeira eliminatoria do play-off polo ascenso. O equipo feminino, pola súa banda, vai recibir o sábado ao Leganés, pois coa intención de recuperar o terreo perdido coa derrota na pista do Jimbee Roldán da pasada fin de semana. Hoxe falaremos no programa de fútbol sala, pero tamén imos falar, pois, de varias boas novas que nos están a dar as promesas do deporte burelés. O prebenxamín A do Porto de Burela proclamouse campeón provincial de fútbol, e tamén conseguiron, pois, este mesmo título dúas escadras do Club Baloncesto Burela, a infantil e tamén a alevín, da que temos, pois, unha representación hoxe. Así que contamos, pois, con varios convidados e convidadas de categoría hoxe de excepción. Imos empezar a saudalos antes de empezar o programa. Boa tarde, José Colache, boas tardes. Boas tardes. Boa tarde, Sara Pedreira. Boas tardes. Boas tardes, Sabela González, boas tardes. Enar Cobas. Boas tardes. E boas tardes a Manolo Cobas tamén, que vén Boas tardes. en representación dese Club Baloncesto Burela, como dicimos, nos está a dar moitas alegrías este ano. Imos empezar polo fútbol sala, imos empezar a falar con José Colache dese partido trascendental do próximo venres, este Real Betis Pescados Rubén. Será, como digo, venres a partir das 9 da noite no Centro Deportivo A Mata. Despois desa brillante consecución da Copa Galicia, pois chega un momento máis agardado da tempada para os de Juanma, empeza ese playoff polo ascenso, e xa sabemos os horarios definitivos desa eliminatoria. O segundo encontro vai ser en Vista Alegre, o venres 18 de maio, tamén ás 9 da noite, e de ser necesario un terceiro partido para dirimir, pois, que equipo pasa á seguinte rolda, sería o domingo desde as 6 da tarde, de novo na Bombonera. Xa sabedes que o Burela Pescados Rubén, pois, ten o factor cancha nas dúas eliminatorias que se van disputar para decidir o ascenso. Bueno, José, semana de descanso, como la habéis aprovechado? Bien, la verdad que bien. Yo por mi parte, pues me fui con unos compañeros a Madrid a pasar el finde y hemos estado allí visitando varios lugares y disfrutando del deporte. También hemos ido a ver al Atlético de Madrid, hemos ido al tenis. También un poquito de desconexión que también viene muy bien. Ya tocaba un poquito, ¿no? Ya con tantos partidos se cansan un poco las piernas, la cabeza también, ¿no? Sí, sobre todo después de esta consecución de la Copa Galicia, pues esto nos va a dar un plus de motivación para afrontar lo que ahora viene. Bueno, ¿qué sabor os deja la Copa Galicia, teniendo en cuenta, bueno, que competían dos equipos de primera división, una competición muy disputada con mucho nivel? Claro, era eso. Sabíamos lo que nos exponíamos, teníamos un rival duro en la final de primera división que ha descendido, pero tenía grandes jugadores. Nos supimos sobreponer a ellos y hicimos una primera parte increíble que pudimos aguantar en la segunda. Nos da un plus de motivación, como te he dicho, para afrontar el playoff, que estamos ya mano a la obra para poder meternos en la final. É importante tamén, supongo, cómo se consiguió, ¿no? Pues con un equipo muy, muy renovado, con gente muy, muy joven, tanto de la casa como otra gente que habéis llegado cedidos, y una plantilla muy, muy rejuvenecida, ¿no? Sí, exacto. La verdad que es una plantilla muy joven el primer año, solo seguían 5 jugadores del anterior, y la verdad que el equipo, pues, se mostró increíble y Juanma nos lo transmitió desde el primer momento que iniciamos la pretemporada, nos inculcó eso y pues hace 9 meses pues vemos reflejado el trabajo que llevamos haciendo. Se hablaba mucho de esta temporada del ascenso, como es lógico, un equipo de la categoría del Burela, ¿no? Pero también insistía mucho Juanma en sentar las bases, ¿no? En hacer buenos cimientos a medio plazo del equipo. Parece que se ha conseguido, se ha trabajado bien en esa dirección, ¿no? Sí, Por lo que hablábamos. la verdad que sí, porque todos nos hemos juntado, hemos ido a una, y la verdad que el equipo pues tiene una confianza increíble, tanto en el cuerpo técnico como en cada jugador, y quiera o no, Juanma ha tenido mucha culpa de eso. Bueno, llega el playoff. ¿Cómo llega el equipo? Me decías que con mucha moral después de esa victoria. Sí. A nivel de cansancio, bueno. Bueno, se notan las molestias, ¿no? Después de 9 meses de competición trabajando, pues se nota que al final, pero va a estar el partido, los partidos van a ser más de cabeza que de piernas, ¿no? Debemos estar concentrados en todo momento, minimizar los errores y así pues podremos sacarlo adelante. Bueno, el equipo ha conseguido, como decíamos, el factor cancha, que es un factor a tener en cuenta muy importante, pero también marca mucho el primer partido, ¿no? Marca un poquito como la temperatura de la eliminatoria. Sí, es verdad que si jugamos fuera, un ambiente diferente, ¿no? Al que estamos aquí acostumbrados en nuestro pabellón, porque ellos aprietan bastante y va mucha gente. Además era el día previo al derbi en Sevilla de fútbol y yo creo que el pabellón va a estar repleto. Pero vamos, tenemos que jugar con su presión, que están ellos en casa, jugar con nuestra motivación y sacarlo adelante. Bueno, os enfrentáis también a un rival que ha sufrido para meterse. Yo tenía por aquí anotado, hasta el minuto 25 de partido estaba fuera, realmente. Un equipo además, bueno, construido para estar arriba, ¿no? Sí, exacto. La verdad que han sufrido bastante de lo que se preveía, ¿no? Porque con plantilla suficiente para estar ahí arriba, hasta el final, hasta la última jornada no se han metido. Pero bueno, no tenemos que hacer caso a eso porque tienen un verdadero equipazo y nosotros tenemos que hacer nuestras cosas y sacarlo. Supongo que buena parte del éxito del equipo pasa por la defensa, por estar bien atrás. Veía estos días una estadística que no sé si la viste. El Burela ha sido el equipo menos goleado de la segunda división en los últimos siete temporadas. Dice mucho, ¿no? Sí, la verdad que sí. La base de defensa que tenemos es increíble, desde el pívot que inicia la defensa arriba hasta nuestro guardameta que es un muro ahí atrás. Pues la verdad que tenemos bien consolidada nuestra defensa y pues los números están ahí, los menos goleados, y luego cuando llegamos arriba pues tenemos nuestras ocasiones, las metemos y ya está. Bueno, y por último, el último condicionante del partido, hablabas de esa pista que va a ser caliente, va a ser complicada, viaje largo. ¿Cuándo salís? Ya sabéis. Pues salimos el miércoles por la noche. Miércoles por la noche. Sí, llegamos allí el jueves por la mañana, y por la tarde realizamos un entrenamiento previo al partido. Y a partir de ahí pues vemos unos vídeos que nos pone Juanma sobre el rival y en torno al viaje pues ya estamos acostumbrados durante toda la temporada, ¿no? Y más viajar a Andalucía y al sur, que hay varios equipos que hemos ido por allí y estamos acostumbrados ya. Bueno, pues que se dé todo bien, buen viaje en primer lugar y sobre todo pues a ver si podemos traer un 1-0 a favor en la eliminatoria para Burela. Seguro que sí. Muchas gracias, José, un placer. Gracias a ti. Bueno, pois despois de falar de ese partido do masculino con José Colacha, imos falar do feminino, despois falaremos de baloncesto coas nosas convidadas, coas nosas campeonas provinciais. Imos falar dese Pescados Rubén Leganés que se xoga o sábado ás 6:30 en Vista Alegre. Pois despois do tropezo en Roldán, o equipo que adestran Julia máis Lucas pois está obrigado a gañar se quere manter opcións de gañar o título de Liga. O cadro laranxa ademais pois vai recibir a un rival de nefasto recordo, pois na primeira volta o conxunto madrileño pois endosoulle ás burelesas unha goleada pois que ademais, bueno, pois fixo un tanto mella, non no ánimo do equipo. Con respecto ás outras escadras implicadas na loita polo título, o Atlético recibe ao Cidade das Burgas, a Universidade de Alicante agarda ao Móstoles e o Roldán pois vai visitar ao Guadalcacín. Sobre ese partido contra o Leganés falábamos con Josi hai un minutiño e isto nos contaba a gardameta internacional brasileira do Burela. Josi, benvida a Xogo Bonito, que tal? Hola, buenas tardes. Bien. Bueno, dura derrota en Roldán bueno, polo que significaba para o equipo o partido, non? Que era un partido moi importante e deixa o panorama un poquiño complicado de cara a ganar o título de Liga. Un poquito, dices. Yo realmente creo que hemos perdido, hemos dejado para atrás nuestra oportunidad y que ahora es casi imposible, por no decir imposible, soñar con ganar la liga. Está claro que a un equipo de la talla del Futsi, con los partidos que le queda, Y nosotras a 3 puntos, pues muy difícil no tenemos. Uh -huh. Unha pena, porque ese partido en Roldán foi igualado prácticamente hasta o final do partido, rompeuse nos minutos finales e tivestes opcións de puntuar hasta o minuto 35, 36, verdad? Sí, hubo tanto en este partido y duele mucho que el resultado no haya sido positivo para nosotras, aunque creo que ellas también trabajaron para ganarlo, pero es muy duro. Se nos fue una gran oportunidad, estábamos ahí peleando, aún así no dependíamos de nosotras únicamente, pero estábamos ahí apretando y ahora no, ahora realmente trabajar lo que queda este partido de liga. Yo no digo que no haya esperanzas porque vamos a creer hasta el final, pero también hay que ser realistas y saber que está el Futsi, está el Roldán con mejor situación que nosotras y nosotras pues ya hay que ir pensando a lo mejor en preparar bien la Copa. Uh -huh. Como dices, toca esperar o que faigan os demais e bueno, facer os deberes, por suposto. Quizá o aspecto positivo, xa vexo que non eras moi optimista nese sentido, é verdad que é moi complicado que tres equipos poidan fallar tanto en catro xornadas que quedan, non? Pero vese que tampouco os rivais sacan os partidos con facilidade, non? O Atlético gaña outro día en Esplugas de Llobregat 1-2, o Alicante tamén lle costou en Cádiz. Parece que tamén sempre pode rondar algunha sorpresa, non? Nesta liga tan extraña, non? Sí, eso sí, pero yo creo que también estos resultados apretados es un poco debido a la tensión que había, en que sabía, los equipos sabían que, mira, no podemos fallar porque están ahí y adelantándonos y si ponemos mal la marcha, pues no, nos adelantan, ¿no? Y bueno, yo creo que fue un alivio para el Futsi y para el Roldán, ¿no? El resultado de nuestro partido para nosotras fue duro, fue triste perderlo, pero claro, esta situación de tener los equipos empatados y ahí peleando pone un poco de tensión a todo y nervios, porque tú vas pendiente de tu partido, pero también pendiente del resultado del rival. Creo que incluso esta situación nos ha salido mal, porque al jugar contra el Roldán ya conocíamos el resultado del Futsi y fue un poco bajón, ¿no? Porque teníamos muchas expectativas puestas en este partido, que se pudiera sacar un empate o quizás incluso el Futsi pudiera perder, ya que Giro está luchando por entrar en Copa y siempre es un rival muy duro. Y cuando empezamos nuestro partido ya sabíamos que había costado, pero había ganado. Entonces yo creo que esto también condicionó un poco el ánimo del equipo a la hora de jugar el partido en Roldán. Fue mal, quizá no deberíamos saberlo, pero es imposible. Jugaban a las 4 y estábamos pendientes de esa situación. Entonces Quizá aí os horarios unificados poden axudar, non? Nese tipo de situacións, non? Sí. Despois de la situación, tú, pues, a lo mejor si jugáramos todos a la misma hora, pues sería distinto, ¿no? Sería distinto, no conoceríamos el resultado del futsi y quizás pues la actitud o lo que sea dentro del partido hubiese sido distinta, aunque yo no reprocho la forma como ha trabajado el equipo, de ninguna manera, vamos, nosotras estábamos ahí e intentamos ganar el partido hasta el final y la cosa no salió, pero yo creo que sí que pudo haber cierto condicionamiento ahí en el ánimo cuando salimos a la pista y nos dijeron, mira, se acabó, 2-1 ganó el Futsi. Bueno, toca mirar agora o Leganés, que é o próximo rival, que bueno, que xa avisou un poquiño na primeira volta do que é capaz, non? Que ademais creo que foi un partido que a nivel anímico puídolle pasar factura ao equipo, non? Esa derrota en Leganés na primeira volta. Sí, no, claro, nosotras contábamos volver de Madrid con los tres partidos, con los tres puntos en este partido, y la verdad es que nos golearon y nos pasaron por encima, entonces tenemos aquí un sabor muy amargo en boca aún de este partido, y a ver si en Burela podemos jugar bien y ganar y salir con buen sabor de boca. Bueno, Josi, pois oxalá que poidades ter cumprida vinganza desa derrota de Leganés, que se queden os tres puntos en Burela, e bueno, por que non, a ver si tamén tropeza algún dos equipos que vos preceden na clasificación e se pon a liga máis emocionante. Sí, ojalá, pero nuestra situación está muy difícil, no es solo, ya no nos hace falta solo una derrota del rival, porque encima tienen una ventaja ahí en la clasificación, no solo de los tres puntos, pero de otras condiciones también. Pero bueno, ojalá pase y vamos, hasta la última jornada yo creo que no se sabrá. Así que a ver si seguimos así con esta emoción y si hay algún fallo de algún equipo que podamos animarnos un poco más. Bueno, Josi, pois moitas gracias, un placer como sempre. De nada, a ti. Bueno, pois despois de falar con Josi e máis con José da actualidade do Pescados Rubén, do equipo masculino e do feminino, repasamos brevemente resultados de fútbol sala e despois empezamos co bloque de básquet. O filial feminino ganou 3-0 ao Concello de Begonte, o xuvenil A, campeón da División de Honra, gañou tamén 3-8 en Noia, e o B pois completou unha moi boa xornada goleando ao Redondela por 9-2. O infantil A perdeu na pista do Casás 4-3, e alevíns, benxamíns e infantís participaron con bo papel para todos os equipos na Copa da Mariña. Falamos de básquet agora. As rapazas do Club Baloncesto Burela pois seguen a dar moitas alegrías nesta tempada. O equipo infantil de 2004 proclamouse xa semanas atrás campeón provincial, gañou a liga pois con unha temporada perfecta, 16 vitorias en 16 encontros, e comezou pois a pasada fin de semana a fase de ascenso á Liga Galega da categoría. Empezou, eso sí, cunha derrota na pista do Básquet Coruña, pero bueno, todavía ten marxe porque esa fase de ascenso en formato liguiña, así que ten marxe para emendar esa derrota. E esa fazaña do infantil 2004 pois, uniuse á do cadro alevín feminino, pois que tamén se alzou coa coroa provincial despois de desfacerse na final do Galén Ensino, ao que derrotou pois, nun enfrontamento de ida e tamén de volta. Bueno, vamos falar coas nosas convidadas, con Sara, con Sabela, con Henar e tamén con Manolo. Bueno, que sentistes? Que vos pasou un poquiño pola cabeza ao quedar campeonas provinciales? Sorprendeuvos? Esperábadelo? Pensastes que podíades ganar o título? A ver, Henar, que te vexo máis decidida? Cóntanos. Pois, no, eu polo menos non estaba moi segura, pero eu creía que tiñamos posibilidades de ganar a liga. Como foi ese enfrontamento contra o Galén? Ganastes os dous partidos, non? Sí. Contádeme a ver como foi o primeiro partido, o segundo partido. Pois eu creo que foi máis máis difícil o partido de aquí en Burela que o de alí. O partido de Burela foi o de ida ou o de volta? O de volta. O de volta. Na primeiro gañardes xa con bastante claridade, non? Non recordo os puntos, pero xa ganastes bastante ben, non? En este como foi? Como quedastes? Ganamos de bastante. No De bastante tamén. No primeiro ganaron de 29 puntos e este de sobre 20. Bueno, a ver, partidos estuveron máis igualados do que parece o marcador, non? Porque, bueno, o entrenador é Carlos Madar, bueno, realmente hai moita xente que non sabe as normas, non? Cando son en categorías inferiores de Benjamín e Alevines, pois hai unhas reglas que chaman reglas de pasarela, nas cuales tes que ter un mínimo de xogo que teñen que xogar todas as xogadoras, non? É dicir, nos primeiros son seis cuartos de 8 minutos, nos primeiros cinco cuartos teñen que xogar todas as xogadoras, os quintetos que sacas non se poden cambiar, salvo lesión ou eliminación por faltas, teñen que descansar un mínimo de dous, non? Entonces, claro, moitas veces, pois claro, o labor do entrenador nesas categorías é compensar un pouco. os quintetos, non? En eso Carlos pois anduvo bastante fino, non? Entonces aí foi un pouco donde marcou un pouco a diferencia respecto ao rival, non? Contra uh -huh. En que diríades que destaca o voso equipo, chicas? Mais en ataque, máis en defensa? En Que ataque. cousas En ataque. Sí. Que se vos dá ben, sobre todo? Tirar, pasar, un pouquiño, que virtudes ten o equipo? Un pouco de todo. Un pouco de todo. Depende das xogadoras tamén. Sí. Pero polo que vexo logo sodes un equipo completo logo. Sí. Sí. Bueno, a nivel humano, a nivel de compañeiras, de grupo, que tal é este equipo do Alevín do Burela? Como vos levades? Pois moi ben. Pois moi ben. Hai así algunha que seña un pouco máis bromista que leva a voz cantante? Conta, conta. Sí, sí. Sí. Que iba a decir Sabela. outra cosa, pero sí eu. Sabela. Que bromas fai Sabela que se poden contar? Non? Algunha que se pode contar. Venga, conta. Pois ahora mismo non me vén ningunha cabeza. Bueno, pero sempre é un pouquiño que sempre está, non? Dándolle Sí. un pouco de toque de humor, non? Sí. Con moito sarcasmo, sí. Con moito sarcasmo. É importante levarse ben para gañar Sí, partidos sí. tamén. Sí. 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 Considerádelo importante. Bueno, decía antes Manolo, que un pouco nestas categorías inténtase que se xogue todo o mundo, que todo o mundo teña oportunidades de xogar. Imagino que non xogaredes tampouco nunha posición concreta, non? Que alternaredes un poquiño de todo, non? Depende. Depende. Sí. Depende. De que depende? Si está ela ou no. Si está Sara ou no. Entonces Sara que é un poquiño pívot? Eres a pívot de No, referencia? No. Base. Base. Un Sí. pouco a que marcas o tempo logo. Sí, aunque, Sí. Bueno, xogamos máis ben de todo. Uh -huh. Cales son un pouco, vou vos preguntar unha por unha. Cales son un pouco as virtudes da vosa compañeira na pista? Por exemplo, vamos a preguntar a Enar pois polas virtudes de Sabela. Que fai ben Sabela? En que destaca? Pois destaca a la hora de coger el rebote y también a la hora de hacer cambios y de moverse un pouco por aí. Sí que Sabela é a reboteadora do equipo, así é que... No. No. Sí. De tirar, no. Tira moito, Estaba mete. dicindo a miña mai. Tira moito, mete. Bueno, vamos a preguntar logo, eu que sei, por exemplo, a Sabela, por Sara, que fai ben Sara. Buf, de todo. Pois o bo dela é que é a que máis corre do equipo casi, a outra tamén é Enar, pero bueno, Sara é a que corre. É unha das que mete máis puntos no equipo é, bueno. E agora vouvos preguntar por Enar, calquera das dúas. Ela que aínda non falou. Por exemplo. Tamén fai de todo. Con... Mete bastantes puntos. Pois está aí sempre pa axudar. É a que, aunque sexa pequena, é unha das que tamén colle moitos rebotes. Sí, eu non entendo por qué. Nunca se rinde. Sí, é que eso tamén ten a súa cousa, eh? Pequeniña sí pero á hora de cargar o rebote. Sí. Sí. Pois, oi. Importante sempre cargar o rebote todos os xogadores do equipo, non, Manolo? Sí, está claro. Bueno, respecto ao que dicías antes, Carlos intenta que todas se involucren e que todas xoguen, aínda que xoguen a veces en equipo, pois o que intenta tamén é que señan elas propias a que tomen a decisión de atacar e subir o balón calquera delas, non? É dicir, sí que é verdad que hai mellores xogadoras que soben mellor o balón que outras, pero bueno, o que procura é que señan todas o que fagan un pouco de todo, non? É dicir, en estas categorías non se traballa o tema de base, escolta, pivo, non, é xogo aberto, todas intentar pasar, cortar e subir o balón, e bueno, iso que procura facer Carlos, non? Que collan un poquiño os fundamentos, non? Efectivamente. E agora toca o galego, se non me equivoco, xa hai data, xa hai rivais. Sí, o 26 27 na Estrada, non? O que pasa que rivales non hai. Xogas o sábado, e si se gana, pois pasarías a xogar o domingo a final, non? A final xa clasificades para semifinais, claro. En principio o formato é así, non sei se modifican ou non, porque bueno, pero en teoría antes o ano pasado fora un día, este van a facer en formato de 2 días, non? Bueno, a ver que pasa. A ver, de aquí a logo a ver si non hai percances e lesións, porque no último partido tuvemos a mala suerte de que lesionáronse dúas alevines, Paula Rodil e E Sabela, un esguince, e de aquí a ver si se recuperan. E este fin de semana Sara co infantil pois tuvo ao final xusto faltando 20 segundos outro pequeno esguince, pero bueno, este creo que o de Sara creo que é pequeniño, non? Entón é importante que esteñan todos. Sabela vai estar nun límite de chegar moi difícil, me parece que chegue a fase. Bueno, sí que se vai notar porque é unha xogadora que, aínda que a veces lle costa un pouco defensivamente, en ataque aporta muchísimo e ten moi boa mecánica de tiro. Pero bueno, tamén sabe defender, o que pasa que a veces, bueno, escaquéase. Depende do partido tamén. Bueno, unha cousa na que coincidides as tres, creo que as tres fostes adestrar co Estudiantes, non? Sí. Sí. A Lugo. Bueno, como foi esa experiencia? Que tal as compañeiras logo de entreno? Son boas? Contade. Sí. Sí, moi boas. Moi boas. Quen é un poquiño a que máis destaca o que vos chamou a atención delas? Sara e Laura. Hai dúas. Sara e Laura. Sara e Laura. Bueno, pero si vos chamaron para entrenar con eses equipos é que, bueno, non desentonades, desde logo, non? Como vivistes na pista? Sentistes vos aí, bueno, pues capaces de facer cousas, supoño? Sí. Sí. De competir con elas, non? Bueno, en que vos fixades un pouco así a nivel personal, que xogadoras son un pouco os vosos referentes? Ou xogadores? Ou de que equipo sodes? Un pouco que por onde tirades? Henar, por exemplo. Non entendí moi ben a pregunta. Quen son os teus ídolos así no baloncesto? Quen che gusta? Bueno, creo que es Michael Jordan o algo así, que no sé si murió ya. No. No. Está vivo, está vivo, está vivo. Está vivo. Vamos, sí, Michael sí. está vivo. Non vai a ser que alguén vexa o programa e pense que Michael Jordan. Michael Jordan. Para ti, Tamén os máis conocidos son. Non hai naide que vos fixade, que vos vexades, que o vexades pola tele xogar ao baloncesto, que vos fixades, que diga, joder, mira, Sabela sí. A ver, Stephen Curry e Kevin Durant. Somos dos Warriors logo. Tiradores natos. Velo ben sí. para este ano, para ganar a NBA, van a ganar, non? Sí. Bueno, en que vos insiste Madar un pouquiño a nivel colectivo, a nivel individual, que cousas vos dice para que mellorades na pista? En que vos insiste? Pois Rebote, pasar o balón... Pasar. Que intentemos facer cousas novas. Sí. Sí. Pasar tamén. Correr, facer cousas, atrevernos. Cambios, sí. Sí. O sea, que non vos cortedes, non? Que xuguedes Sí. soltas, non? Importante eso. Manolo, queríache preguntar, bueno, Alevín, infantil provincia, os dous campeóns provinciais, bueno, unha temporada moi boa, non? Para, sí, a verdad para que o Club Baloncesto Burela. Sí, a verdad que bueno, é unha cousa que é importante, non? É dicir, ter equipos de base nos cuales, pois, bueno, si o importante, como digo, é que se manteña, non? É que haxa número por exemplo, no caso do Alevín, pois sí, porque hubo que facer sempre convocatorias, porque tuvemos 15 nenas, e no caso de infantil tamén femenino, pois había dous equipos. Entonces, bueno, pois mira, que esteñan aí, e, bueno, por lo menos o que se intenta que mellore, non? Día a día, sobre todo o que incide Carlos, non? El practica moito cambios de maos, cousas individuales, a estas edades alevines pois é difícil que xoguen con aros pasados, bueno, Carlos incide que sí que o faiga, non? Aínda que non, que é difícil que se hagan, porque a diferencia, por exemplo, corporal entre Sara e Henar, por exemplo, está claro, entonces Sara sí é capaz de facelos, Henar cóstalle moito máis, pero o importante é que intenten facelo, non? Eso que se transmite pa que milloren. O importante nestas edades é que pois que o aprendizaxe sexa bon e que teñan unha boa mecánica en todos os aspectos, non? A nivel de tiro, a nivel de bote, de cambios, e bueno, eso que se procura. Si depois ao final pois hai a consecución de un título, pois bueno, benvido veña, que está claro. Uh -huh. Bueno, pois vamos vos seguir a pista nese galego, a ver que se sodes capaces de, bueno, pois de facer un bo papel seguro, pois de facervos co título como xa fixeste no provincial. O dito, vamos vos seguir a pista. Moitas gracias por estar aquí, chicas un placer. Moitas gracias a vos. Sí, moitas gracias. Un placer falar coas campeonas provinciais da categoría Alevín. Imos acabar con fútbol o programa de hoxe, repasar os resultados de fútbol base. O Porto de Burela xuvenil gañoulle ao Sagrado Corazón 2-0, xa sabedes que o xuvenil está clasificado para a fase de ascenso á Liga Galega. O cadete empatou 2-2 contra o Foz a domicilio, o infantil gañou 2-0 a Piringalla. En alevíns, pois o A impúxose 1-3 en Sarria, mentras que o B empatou con ese rival ao que mencionábamos antes, co Piringalla. En benxamíns, o B goleou por 6-1 ao Ribadeo B e o prebenxamín B pois tamén doblegou con rotundidade ao Monterroso. O Porto de Burela Benxamín A perdeu co Lugo 2-1, pero clasificouse para o campeonato galego, onde van estar os mellores equipos, os dous mellores de cada provincia, e tamén vai estar no galego, só que como campeón provincial o Porto de Burela prebenxamín A, que o sábado pasado pois alzouse coa coroa provincial despois de conquistar o campo do Club Deportivo Lugo, o seu rival na loita polo título. Hai uns minutiños tamén falábamos con Félix Martins, o adestrador do prebenxamín A, sobre ese campeonato provincial, isto que nos dicía Félix. Félix Martins, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Boas tardes. Bueno, noraboa, primeiro, por suposto, por ese campeonato provincial do equipo prebenxamín A. A que sabe ese título? Bueno, sabe que foi como unha labor de agradecimento ao traballo que realizamos durante toda a temporada. Que se fixo un bo traballo e a recompensa de eso. Uh -huh. Bueno, conseguido ademais contra todo un Lugo, non? O equipo máis representativo da nosa provincia. Sí, con un equipo difícil que, bueno, tamén afirmou desde que empezamos a temporada que tiñamos un bon equipo, claro, e con iso tamén tes a ventaxa de que podes entrenar moitas cousas distintas, porque son benjamíns, que tampouco non pretendemos que entrenar cousas xa fora do normal. Son benjamíns e teñen que empezar cunha base, a pasar, a divertirse, e a ser compañeros, non a querer ganar, por encima de todo, está primeiro aprender, despois ganar, vas ganando, claro, se traballas ben, e tes un bon grupo que lle guste, e claro, é máis fácil. Bueno, gañastes 2-3 nese partido decisivo que chegastes a ir perdendo, non? Como foi? Sí, no, sí, ese equipo bo que ten durante a temporada que a maioría dos partidos os vamos perdendo, pero como os cambios non se notan, porque máis ou menos hai moita igualdade no nivel, entonces claro, non cada que ter cambios non se nota, un cánsase, os outros o equipo sigue sempre o mismo, sempre nos faltaron xogadores que en teoría destacan máis que outros, pero bueno, sempre seguimos ben, porque eu, para min, que sempre lles digo, non vos preocupedes por marcar, seguiré traballando igual, que ya verás como vamos rematar o partido. Entonces, con esa idea fomos así, fomos moitos partidos perdendo, outros de dous, outros de tres, e sempre fomos remontando. Uh -huh. Sí que algúns dos puntos fortes do equipo son eso, non? O que dis un pouco que a plantilla moi equilibrada, non? Sí. Pois son traballadores, van todos entrenar, que eso tamén dentro do que cabe é moi importante, o sea, que nos cativos xa sabes, hoxe non unha cousa, mañá os moitos xa non se acordan, e entonces o ir todos entrenar, de sempre estar explicando que teñen que aprender e tal, con eso, con esas ideas, entonces claro, nun partido nótase moito. Uh -huh. Bueno, agora toca o galego, non? Sí, toca o galego, que me parece que xa saben hai fechas, por 19. Uh -huh. O lugar aínda non se sabe, entonces, bueno, a disfrutar do premio que levamos, que foi quedar campeóns de liga, quedar campeóns da provincial, eso que xa que dicir algo. Uh -huh. Bueno, tamén vai estar nese galego o Benxamín A, que sí demostra que o Porto de Burela en as categorías de fútbol 8 pois estades traballando moi ben, non? Sí, dentro do que cabe vaise vendo que no fútbol 8 que sempre hai algún equipo que chega a meterse nas galegas ou a quedar ben nas provinciales, entonces eso que non deste ano atrás, xa desde que se fundou esa escuela, sempre foron equipos meténdose aí, que se está facendo ben. Baixo o meu punto de vista, ben. Non. Bueno, Félix, pois moitas gracias por atendernos en Xogo Bonito, noraboa por ese título. Seguiremos vos a pista a ver que facedes co galego, que de momento vades a campeonato por proba, sí. non? Vamos a disfrutar. E a seguir aprendendo e listo. Despois do resto serán todo premios, o traballo e bueno, ben, de momento vai todo ben. Pois a seguir disfrutando, a seguir traballando, Félix, moitas gracias. Vale, gracias. Bueno, pois despois de ter un programa completiño, de falar de básquet, de falar de fútbol, de falar de fútbol sala, damos por concluído o xogo bonito de hoxe. Como sempre, esperámosvos aquí o xoves, no mesmo dial, mesma hora, xa sabedes, ás 8 da tarde no 107.7 de Radio Burela, máis deporte, máis xogo bonito. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.